Era candidato a la presidencia de la Xunta. Que las actuales se van a volver a repetir el proceso, además. Pues aquí. Ao longo destos anos, os objetivos que nos podíamos plantexar co goberno de España era aguantar e non retroceder máis. Precisamos un goberno de España co que se poida avanzar. Galicia non ten por que seguir o camiño de enfrontarse soa a maior crisis económica da nosa democracia. Galicia non merece seguir soa polo camiño da responsabilidade, do rigor das contas públicas, do equilibrio presupuestario, do control do déficit público, de pagar o que se debe e de non gastar máis do que ten. Galicia, se así o desexa, non vai a seguir soa. Dependerá de nós, dos galegos e das galegas, pero se queremos, Galicia non vai a seguir soa porque terá un goberno central que nos acompañe para avanzar. Gracias, Eloísa. E por eso, queridos amigos, os intereses dos galegos, os intereses da xente que vive no rural, os intereses da xente que vive da pesca e do marisqueo, os intereses do sector naval galego, todo eso, xunto coas nosas infraestructuras, será a lista de tareas dos próximos ministros e ministras de España. E creo que eso nos enche de satisfacción, porque será unha lista de tareas que estará en riba do Consello de Ministros. E será así, porque o primeiro ministro de España se comprometeu solemnemente na súa terra a que sexe así.